Bueno, sendo realistas, o lógico é pensar que a partir do ano que ven, non? Si temos agora estes 6 meses por diante, porque sai casi que falar do segundo semestre, e pensando que a vacinación ten que despegar por fin, non só en Galicia, senón no resto de España e no resto de Europa, pois o ano que ven, o ano 22, teria que ser xa un ano dende o punto de vista dos turistas internacionais moito máis normal. Este ano vai ser complicado e por eso, ademais, insistimos moito en que o obxectivo turístico ten que ser o turismo nacional neste ano 21. Pensar outra cousa, eu creo que neste momento sería ser pouco realista e desaproveitar o empuxe que podemos ter para o nacional este ano. Un sector turístico como o galego que está dimensionado tamén para un turismo internacional, pode sobrevivir esta segunda parte do ano con ese turismo doméstico nacional ou vai precisar de axudas hasta que poida haber un turismo internacional, digamos, en normalidade? Pois as dúas cousas, non, de axudas vai precisar, de feito xa se estamos dando e se está necesitando, porque que levamos un ano xa donde agora empezamos a falar de turismo nacional, pero que durante un ano non se podía falar nin deso, por lo tanto, se hai un sector especialmente castigado pola pandemia, eso todo o mundo sabe, o sector turístico necesitaba de axudas e as estamos dando probablemente non na cuantía necesaria, pero por lo menos para ir sobrevivindo, non? E despois, pois, haberá que aproveitar todo este tempo que queda. Bueno, xa vimos o ano pasado, o Brao, que foi o único período mínimamente normal, donde tivemos, tendo unhas cifras moito peores que un ano normal, bastante millores que o conxunto de España, e iso o que nos indica é o que probablemente vai pasar para o futuro e que hai que aproveitar, que determinado turismo que antes iba a zonas moito máis masificadas, moito máis de costa, agora se está mirando outro tipo de turismo e creo que aí vamos a ter unha oportunidade moi boa e creo que de aquí en adiante e durante bastante tempo iso vai ser unha ventaxa.